premios aos mellores escritores do concurso de microrelatos e aos colaboradores. Recomendamos participar nas entidades que reconocentes que dan vida tanto ao profesorado como ao propio instituto. Mas, antes de comenzar, gustaríame resaltar a importancia da lectura na nosa vida. Porque, se pensades, ler e vivir moitas vidas é algo importante e enriquecedor. Poder viaxar coa imaginación a outros lugares de tempos, vir moitas realidades que saen dos nosos entornos e poder aprender deles. Por eso, ler é tan importante e non se debe moito tiempo. Rematando isto, demos paso a entrega de diplomas e premios. Mariano vai comenzar a entregar. Mariano, Hola. Estoy tratando de ordenar para lo que se entregan premios sempre son estupendos, porque en realidad é un reconhecimento a un labor sempre interesante. É dicir, non parece que non é obrigatorio, o cal é máis interesante. Pero todo lo que ten que ver coa lectura, pois é doblemente interesante. Eu recordo que Varga, que non pode estar aquí, ela máis xente e todo máis, tivemos a sorte de ir ao primeiro congreso de xóvenes lectores que además se celebrou en Canarias. Só houve 3, pero foi realmente interesante, porque houve lectores, xóvenes lectores da vosa idade de todo o país, de toda a nación, e foi moi interesante. É certo que se Saramago non puido acudir presencialmente, debido ao portugués, pero sí que nos mandou un entrañable mensaxe audiovisual. Foi moi interesante, aparte de coñecernos, descubrimos unha cosa que se sabíamos, e é a lectura abre a mente, abre caminos. E vou calarme, porque hai que entregar os premios, que hai que poñer un pouco de voz, vale? Sempre me recordo tamén a película 451 graus para no que os libros non só están prohibidos, sino que hai que queimarlos. Cosa que agora non me acordo os reos. Os libros arden, ¿vale? Porque son de material combustible. Y es una pérdida tremenda que para realmente toda la humanidad. Anímos, si sigades lendo, anímos a que esas perspectivas que os abren los libros de todo tipo, novela, poesía, filosofía, ensayo, para que sexamos cada vez mellores individualmente e mellores como sociedade. Bueno, me calo. Aquí vamos a entregar una serie de obsequios y unos diplomas a los mellores lectores, ¿vale? Y empezo. Diploma o mellor lector está concedido a Víctor Luca García Cal. Un diploma precioso que es merecido porque aquí vemos las cosas que dices. O traballo incluo os meus compañeros de departamento sobre este concurso de microrelatos. Sen dúbida vai ser toda unha escola, a provocar toda unha escola de grandes escritores na Coruña. Moitísimas grazas a todos vos, o nivel foi estupendo, estou seguro de que próximos anos millorará ainda máis. Comezamos o primeiro premio en primeiro e segundo da ESO por El accidente, asinado por Tarta de fresa para Mencía Pérez Cifuentes, de segundo ESO D. Entre os máis achegados nas miñas clases, pero o ano que ven, pois,
ter todavía os máis colaboradores, vale? Porque animamos sempre a vir pola biblioteca, a participar, a axudar, a promover actividades relacionadas coa lectura, vale? Entón, vamos a entregar o diploma a Isabel Martínez. Hoy estou de
Antonio Fonseca. Santiago Balsante. Gabriel Suárez Martínez. Alex Catán. Iván Villar-Amado. Samuel Piñeiro.